UBNG quere animar a sociedade ourensá a movilizarse e sair de novo ás rúas este 8M para secundar a xenda do movimento feminista da cidade da Contorna. Denuncian unha vez máis como a pandemia amosou que a desigualdade das mulleres segue a ser unha realidade viva. Normalizando esa pandemia non houbo un avance en dereitos destas traballadoras e tampouco houbo un avance en xeral nas condicións de vida das mulleres. De feito, vemos como nesta nova crise económica somos nós que máis estamos a pagar o custo desta crise. A temporalidade avanza máis no emprego feminino, a precariedade tamén, e vemos cuestións escandalosas como que a fenda salarial, que é ilegal na legislación desde hai máis de 15 anos, pois no noso país supera os 1.400 euros. Din que queda todo por conquistar e con esta campaña queren intensificar a súa presión nas institucións, exixindo cambios. Exixindo, en primeiro lugar, que desde o ámbito do Parlamento Galego se aprobe unha reforma da Lei de Igualdade. Galiza precisa unha nova Lei de Igualdade, a que temos vixente, que ten a súa orixe no ano 2004, está absolutamente obsoleta, e é necesario dar un paso máis para cuestións tan elementais como pedir a transferencia das competencias en materia de inspección laboral, ter máis recursos e poder así desde aquí perseguir que non se cumpre a igualdade salarial e sancionar as empresas e tomar medidas. Queren visibilizar o traballo invisible dos coidados para corrixir as diferenzas e deficiencias existentes e piden que todas as administracións incorporen cláusulas de igualdade nos procesos de contratación pública.